O libro que vos traio hoxe titúlase Iridium, de Francisco Castro. Iris é unha adolescente a que lle custa moito levantarse polas mañás desde que tivo un accidente. Ela ia camiñando tranquilamente pola rúa cando un conductor borracho a levou por diante. Un luns o pai de Iris despertouna dicíndolle que abrira esos lindos ollos que tiña, xa que ten un ollo azul e outro verde. Isto chámase heterocromía iridium e por iso a chamaron Iris. Ela aproveita esa cualidade para ter seguidores no Instagram. Logo de erguerse meteuse na ducha e puxose a pensar en que ese día volvía Mario da súa expulsión. Mario fora expulsado logo de soltarlle unha burrada ao profesor de historia e que toda a clase se rira. Cando chegou Iris á clase, el estaba ali, e iso alegrouna bastante. Iris está moi contenta no centro de rehabilitación ao que vai, sobre todo no descanso que lles dan, xa que se pon a facerse masaxes con outra muller do centro. Aínda así, séguese levando moi ben con Ruth, a súa amiga de primaria. Cóntanse todo e, aínda que teñen discusións, arréglanse e seguen como sempre. O primeiro día que viñera Mario da súa expulsión de 4 meses por trapichear con drogas, Iris foino convidar á festa de benvida que lle organizaran Ruth e súas amigas. Ao día seguinte, Iris discutiu con Ruth no recreo porque ela non quería convidar a Mario á festa. O día da festa, Iris preparouse e colleu un taxi cara ao lugar da festa. Ao chegar, viu a porta entreaberta e entrou. De súpeto, todos saltaron berrando o seu nome. A primeira que viu foi a Ruth e logo a Chechu, o seu ex. Esa noite pasara ben, ata que Chechu se puxo a ensinarlle fotos súas e saliu unha na que saía bicándose con Marta. Logo Iris estaba falando con Mario cando foi Chechu a meterse no medio. Mario decidiu marchar, pero Chechu atravesouselle no medio e surxiu unha pelea. Iris meteuse no medio e Mario marchou, pero entón Chechu berrou que Mario lle roubara o móvil. Queredes saber como continúa o libro? Lédeo. Francisco Castro naceu en Vigo en 1966. Durante os 18 anos foi profesor de filosofía ao tempo que escribía libros. Agora é o director xeral da editorial Galaxia e segue escribindo libros. É autor dunha ampla obra traducida a distintos idiomas e moi premiada. Recibiu o Premio Lueiro Rei 1997, o Modesto R. Figueiredo 2005, o Blanco Amor 2006, o Manuel García Barros 2007... Ten un vocabulario sinxelo e é moi fácil de ler. Gustoume bastante este libro. Anímovos a lelo. E fixo ben na cona da vella, non manda nin ben.